nesa loucura opositil que tuve entre os meses de maio e xuño de 2024. É un patrón gratuito de drops, que está feito, ademais, creo que era que recomendaba o patrón, é Drops Paris, é un algodón, un 100% algodón, é un pouquiño gordiño, dá bastante calor, sinceramente non vale para o verán a tope, máis ben entre tempo, un fío solto, porque, como non, que se note que está feito a man. Useina bastante, pero non recordaba eu que isto fora tanto para baixo. Empezaste por abaixo, vas subindo o largo que queiras o corpo, despois fanse diminucións por diante e por atrás é simétrico, para que chegas á altura desexada, e despois unes dianteiro e traseiro montando uns puntos que van ser o do pescozo. Faz un pouquiño de elástico, que ao ser algodón isto non é nada elástico, é máis ben decorativo, e a verdade é que queda moi ben posto. Drops Paris é bastante gordiña e dá por días de calor, cero recomendo. Na miña locura levoume uns 5-6 días facelo, en principios mediados de maio.